quero comezar hoxe, creo que non podía ser de outra maneira, neste encontro, por lembrar unha figura que é fundamental na Coruña, a figura de José María Eirís, un libreiro asasinado no Campo da Rata en 1937, hai agora 80 anos. O libreiro que rexentaba a libraría da Rúa de San Nicolás, fillo e sobrinho de libreiros da Coruña, e lembrar no seu nome pois eses nomes de todos os libreiros, de todas as libreiras que en algún momento determinado, por circunstancias variadas, tiveron que pechar a súa libraría, tiveron que pechar o seu negocio, tiveron que dedicarse a outras cuestións, non é esperando que non volvan eses tempos, que non haxa nunca esas razóns para xustamente botar a pechadura a unha libraría. Desde a Deputación da Coruña levamos xa tempo facendo un claro alegato pola recuperación da memoria de tantas vítimas do franquismo como foi José María Eirís, que aínda fican silenciadas. Esta mesma Deputación que está aquí ás nosas costas, que permitiu e mesmo promoveu no seu momento o expolio de veciñas e veciños para que o Pazo de Meirás fose dar a mans da familia Franco, queremos denunciar xustamente o que está a facer nestes momentos a Fundación que leva o seu nome, empregando as visitas obrigadas que ten que realizar pola súa condición de ben de interese cultural de Vic para facer apoloxía do franquismo, como acaban de recoñecer a través dun comunicado. As institucións, a sociedade inteira, a sociedade no seu conxunto, non podemos consentir este feito absolutamente inaudito de recoñecemento para unha persoa que protagonizou un golpe militar, que rematou xustamente polas armas cun goberno lexítimo. Imaginadevos que iso acontecese noutro país, noutro estado, noutro lugar, non? Sería impensável en Alemanha, non? Que alguén se permitise facer apoloxía de Hitler, que en Italia se fixese o mesmo con Mussolini. Por tanto, penso que este é o espazo máis acaído en nome da liberdade, do que significa o mundo do libro, para invocar a lei da memoria histórica e para sumarnos a todas as persoas que reclaman que hai que impedir que a Fundación Franco cumpra esa ameaza de converter o Pazo de Meirás nun templo para honrar a Franco, non? Xustamente desde esta Deputación que tivo a ben nos últimos tempos en retirarlle ao dictador ese nomeamento de fillo predilecto e que se dedicou boa parte do seu tempo a honrar as figuras desa xeración perdida, desa xeración a que tanto lle debemos e desa xeración xustamente que os efectos da Guerra Civil Española fixo que desaparecesen, que non tivesen presenza entre nós. Aínda, se queredes, aínda se me apurades, aínda digo máis, non? En caso de se producir esa apoloxía do franquismo, a Deputación ten que estar á beira da sociedade, á beira de todos os colectivos máis comprometidos, e se é preciso, pois denunciar a Fundación Franco por esta apoloxía. Nós o que temos e o que quero facer xa para finalizar é reivindicar a memoria neste espazo de liberdade plena que son as librarías, onde todo se pode tocar, onde tamén podemos mercar, non, para levar para a nosa casa, esas librarías que xunto coas bibliotecas, da que logo nos dará boa conta a pregoeira Cristina Meixeiras, esas librarías, esas bibliotecas que son espazos que nos fan libres, non? Por iso as ditaduras sempre queimaron e sempre prohibiron os libros. Por iso tamén a Deputación da Coruña escolleu como lema polo Día do Libro libros para sermos libres, non? Como xa comentamos na presentación xustamente ante os medios de comunicación desta feira do libro, como xa é sabido, e iso faise realidade moito máis aínda na cidade da Coruña, e como dixo brillantemente o escritor Manolo Rivas, os libros arden mal, os libros resístense.